Se lanza sempre a mensaxe de mantemento de emprego, pero depois na práctica o que vemos é que a empresa está despedindo. Os últimos despedimentos sin aplicación do ERE ainda foron en Coruña a semana pasada, estamos falando dos solos. E, por tanto, aquí sigue habendo despido, sigue habendo ERE en marzo que a empresa está utilizando e, ademais, que a empresa está utilizando de xeito moi discriminatorio e incluso, en algún caso, como o caso concreto do noso compañero Luis, nunha clara represión sindical porque era unha persoa que a empresa sabía que iba a ir na candidatura a tirar en Pontevedra. Por tanto, estamos ante un proceso que aquí nada cambiou, o único que cambiou foi que dentro do mes de xullo a empresa recibiu 600 millóns das axudas públicas ao tempo mantén un ERE e sigue despedindo e, por tanto, o que vimos a reivindicar aquí é o peche do ERE. Non ten sentido que unha empresa que ganou 440 millóns de euros en 6 meses continúe un ERE aberto e continúe despedindo.